Ola, alumnado de primeiro da ESO, imos recordar algo que é básico para toda alumna e alumno de primeiro da ESO. É un dos contidos do decálogo, que é saber as áreas de figuras planas sinxelas, de certos polígonos sinxelos e tamén da área do círculo. Ben, para iso imos calcular a área sombreada desta figura. Para calcular a área sombreada da figura debemos sumar os contornos todos exteriores e restar os polígonos que aparecen en branco, porque non están sombreados, de acordo? Entón, se vos fixades, pois o contorno exterior non é máis que a suma dun triángulo, un trapecio e un rectángulo. E os contornos interiores que debemos restar son un rombo, dous círculos e un polígono regular. Así repasamos todas as áreas, que por certo acabo de escribir aquí en vertical e que son as que debemos usar. Entón, primeiro, logo, debemos sumar o triángulo máis este trapecio máis o rectángulo. Iso sería todo o contorno exterior, e a iso vamos a restar os blancos. Vale, ben, entón, acordadevos, triángulo, base por altura, a base dese triángulo vale 6, por altura que vale 5, e divido entre 2, máis trapecio. Trapecio é base maior máis base menor entre 2 por altura. Fixadevos que a fórmula do trapecio é a única que ten suma. Base maior máis base menor entre 2, e todo iso pola altura, vale? Entón, sería neste caso a base maior vedes que vale 16, a base menor vedes que vale 5, dividimos entre 2 e multiplicamos pola altura do trapecio. Mirade, nesta figura non sei a altura do trapecio, pero como sei que a altura total vale 10, que o rectángulo ten altura 2 e que o triángulo ten altura 5, quedanme 3 para... Quedanme aquí 3, porque en total son 10. Vedes, teño que facer unha resta. Entón, hai que facer tamén razonamentos gráficos deste estilo, deste tipo de problemas, de acordo? A altura logo é 3. O rectángulo, como sabedes, é base por altura. Ben, entón, podo calcular todo isto e ver canto suma, que sería a figura de o contorno exterior a que despois lle vou restar as figuriñas brancas. Veña, vamos alá. 6 entre 2 por 5 son 15. Vamos alá, 15 máis 16 máis 5 entre 2 por 3 máis 16 por 2. Isto dá 78,5. Fixadevos, as medidas lineares son centímetros, as medidas de área son centímetros ao cuadrado, que virían sendo cuadradiños de 1 centímetro de lado que poderíamos meter nesa figura. 78 cuadrados e medio poderíamos meter. Ben, e agora iso voulle restar, isto suma, digamos, isto é o que suma, e agora isto voulle restar as figuras que están en branco, que sería o rombo, os dous círculos e o pentágono regular. Vale. O rombo é diagonal maior. A diagonal maior, esta medida é a mesma que esta. Podedes coller daqui abaixo, son 4. 4. A diagonal menor é 2 e a área do rombo é diagonal maior por diagonal menor entre 2. Vale. Despois, a área do círculo. A área do círculo é pi polo radio ao cuadrado. E canto vale este radio? Pois se todo isto vale 4, a mitade vale 2 e o radio vale 1. Fixade, 1, 2, 3, 4. Son dos círculos iguales, 1, 1, 1, 1. Vale? O sea que sería pi por 1 ao cuadrado. Pero como son 2, pois son outra vez, pi por 1 ao cuadrado. E, finalmente, o polígono regular, que é perímetro por apotema dividido entre 2. Fixadevos que cada lado vale 1. Como un pentágono son 5. E o perímetro... A apotema é 0,7 e dividido entre 2. Perímetro para apotema dividido entre 2. Moi ben, entón, imos ver caltas son as áreas que teño que restar. 4 por 2 entre 2 son 4. A 4 teño que sumarlle 2pi. A 4 teño que sumarlle 2pi. E teño que sumarlle 5 por 0,7 dividido entre 2.
e dame 12,03 centímetros cuadrados. Vale, pois finalmente a área desa figura é a área do contorno que fixen en negro, restándolle a área das figuras que teño que restarlle porque non están sombreadas, que fixen en vermello. Así que a área total será a área que me piden será 78,5 menos 12,03, que son 78,5 menos iso dá 66,47. 66,47 centímetros cuadrados. É importante o das unidades. Entón, por favor, hai que saberse estas 1, 2, 3, 4, 5 áreas de polígonos e tamén a área de circunferencia. Xa está.